you <laughs> Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a V, en miércoles 23 de Janeiro, don Jorge Mira, muy buenas noches. Muy buenas noches, encantado de verte. Igualmente, enhorabuena. Grazas. Bueno, podo presentar a Jorge Mira de moitas formas porque ten un currículo apabullante de momento catedrático de electromagnetismo na Facultade de Física da Universidade de Santiago. A partir de aí, imos falar de moitas outras facianas e a excusa para que hoxe estemos con Jorge Mira que acaba de recibir un novo premio nesta ocasión de divulgación que otorga a Sociedade Española de Física. Cantos premios levas, Jorge? Pois, pues, vinta tantos, unha cousa así, Bueno, hai de todo, Hai nos, bueno, que son máis de ámbito máis local sí. e outros que son de ido máis amplo, como pode ser este, que é un mm. premio potitiño. E este que significa? Pois significa que os teus colegas, mmm, que é moi complicado ser profeta na toa, no teu gremio, sí. pois pues teus profesores entenden que estás facendo un bo traballo en algo que é contar a física a xente que non é do teu ramo, uh -huh. que é bastante complicado. Estamos falando de divulgación, uh -huh. eh, para que todos nos entendamos. Se pode ser riguroso e divulgativo ao mesmo tempo? Eu creo que non. Eh, pido disculpas se alguén que non está de acordo, pero a etimoloxía da palabra xa é bastante clara. Divulgar ben de vulgarizar. E vulgarizar é deturpar a mensaxe. É? pois, eh, faltar a rigor eh, para explicar certos conceptos. Debes ter claro que lle queres contar a xente que non está contigo e para contar iso tens que coller un pouco de atallo, tens que sachar eh, o monte como poidas. Eh, moitas veces eh, a xente na universidade vive en pasillos, vive con compañeros de departamento, eu vivo rodado de físicos, persoas que levan máis da metade da súa vida dedicada a física, mm. e para eles falar de gradiente é natural, <susurra> eh? como para unha directora dunha canle televisiva sí. falar de target pero a directora de OV Televisión sai eh, a rúa e fala a unha señora que a topa tiñe un target que e a señora mira chasí bueno, pois, iso pasa co, coa física pasa con todos os gremios e agora hora de contalo temos que comprender que unha persoa que está na rúa non pasou pois cinco anos de carreira eh, catro anos de doutoramento varias estadías non. hai que contar as cousas a veces faltando a certo rigor, uh -huh. pero iso faise en aras a que a mensaxe central se compartida. Porque, por que é importante divulgar a ciencia? Porque todo o que nos rodea aquí, por exemplo, e todo o que rodea a xente nas súas casas, empezando pola propia pantalla na que me están vendo agora mesmo, é ciencia, é tecnoloxía, e ademais ciencia, na maioria dos casos, que apareceu no último século. Cando naceu miña tía, que ten 92 anos, non existía o concepto de galaxia apenas. Pensábase que a única galaxia que había no mundo, no universo, era a Vía Láctea eh, pois isto da televisión non existía tampouco. Porque pode haber moita xente que pense que os científicos son señores aburridísimos que están metidos nun laboratorio facendo cousas rarísimas que non sirven para nada. Por exemplo, pode haber xente que teña esa percepción. A divulgación o que contribúe a convencer a xente de que a ciencia sí que vale para algo. Exactamente, e ademais a facer de ponte entre a xente que está no vértice da ciencia e a xente que está no común. Que ocho esa diferenza que hai entre o vértice e a base común cada vez é máis ampla, porque hoxe en día hai máis científicos vivos que nunca que... atrás na historia, na historia son os da humanidade todos, Eh, a ciencia aumenta exponencialmente. Nós pensemos o que falábamos antes, como estaba a ciencia fai un século. Pois comparamos como está como estaríamos neste sitio no 1913 e eh, vemos como estamos agora, eh, o cambio é bestial. Eh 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 Unha, unha rapidez tan, tan, tan espectacular que claro. un perde o fin. Claro. Entón, cada vez se necesitan máis divulgadores claro, para esta, esta Estamos nun medio de comunicación, ademais, que probablemente sexa dos gremios que eh, no que a revolución tecnolóxica, que está asociada á ciencia, eh, foi máis acusada. Estamos na tele, detrás de nos está a redacción do periódico e, efectivamente, incluso en unha biografía dos anos que podo ter eu como xornalista non ten nada que ver o que facíamos cando eu empecé a traballar, eh, como se traballa neste momento. Bueno, pois apelando a túa capacidade para divulgar, eh, recoñecida como decíamos, pola Sociedade Española de Física, que o que faz ti cando estás eh, na facultade? Eh, que investigas? A que te dedicas cando estás eh, centrado na tua, no teu traballo de investigador? Eu agora mesmo teño cinco líneas de investigación. Teño pues, unha que é de materiais dieléctricos, iso non ten nada que ver agora mesmo neste, neste momento. Teño outra línea que estuda como é a dinámica social de dous grupos de persoas que falan linguas distintas, galego e castelán, por exemplo. Teño outra línea que versa sobre o diseño de circuitos, estamos investigando como diseñar un circuito para poder encontrar os cables da luz. Despois teño unha vía que atinse o estudo das inflamacións da mandíbula, cun reumatólogo, cunha odontóloga e cunha persoa que é enxeñeiro. E teño unha liña de divulgación, de de comprensión ou de reformulación á hora da didáctica na teoría da relatividade. Bueno, para todo iso vale a física Para cousas tan distintas Porque es que acabas de, de nombrar cinco cousas Que non teñen nada que ver unha ca outra Para todo iso vale a física Pero que ademais, fíxate Colaboro para a línea das informacións Con un reumatólogo e con un odontólogo Por tema de didáctica Colaboro con, con alguna persoa de didáctica Por tema de linguas Colaboro con filólogos, con sociólogos É dicir, estou barrendo un espectro de profesións totalmente ampla en todas as estadísticas. Pues, pois por centrarnos en unha desas investigacións, a das linguas, porque uh -huh. me ten morta isto de que podamos aplicar sí. a física a convivencia entre dous grupos, neste caso de galego falantes, por exemplo, castelán falantes. Sí. Eh, Como se pode aplicar a física a, a, a convivencia, digamos, deses dous grupos? Pois pues a física aplícase no momento en que te decatas que O a evolución de falantes de galego e de castelán nesta comunidade autónoma foi variando ao longo do tempo dunha maneira moi peculiar. E intúes que pode haber un comportamento oculto e matemático. E probas e atopas que hai unha ecuación matemática que representa a evolución matemática diso. Ademais, incorporas un parámetro que che mide cal é o prestixio que os falantes lle outorgan a esa lingua, neste caso, en Galicia, outorgamos lle máis prestixio ao castelán que ao grego, e ademais, siga sendo así do momento. E ademais, inventamos un parámetro que nos mide a distancia entre dúas linguas. E dese xeito, ti meneas, podes reproducir a evolución histórica dos datos de galego a castelán dunha maneira abrallante, e indo por río podes facer prospectivas. Claro, e as prospectivas que din? O sea, que, que están aventurando as prospectivas con respecto á convivencia destas de dúas linguas? Pois din que estamos na marxe dun punto de estabilidade no cal o galego sobreviviría, pero como lingua casi residual un grupo de bilingües bastante importante e un grupo de, de castelán falantes, monolingüe tamén bastante importante. O galego que quedaría en un aspecto residual, basicamente. Bueno, pues increíble as conclusións que se pode, as es que se pode chegar a través da lingua, pero con todo isto que nos estás contando, por que os nenos pequenos, os chavales, queren ser Messi e non queren ser Einstein? Bueno, Einstein eh, ten bastante boa imaxe, de feito foi elixido pola revista Time. Icono pop, casi, claro, no? eh, sí. digamos que é a icona máis importante da ciencia, é unha persoa pero, pero que... eu non coñezo ningún neno que lle pregunte se que se diga que quere ser Einstein, non? Algún hai. Algún, pero, bueno, bueno. Hai máis que quere ser Messi porque evidentemente o do, o do, o do fútbol está todos os días, non? Isto é proporcional á presión mediática que existe. O neno quere ser Messi porque Messi está todos os días, absolutamente todos os días de input nos seus ollos. Ah. Einstein instinga aparecelleo mellor unha vez cada cada 15 días, cada 20 días, ou nun libro, mm. então é proporcional á presenza. E por que eh, os medios de comunicación o millor non atenden como deberían? Non sabemos traducir ou non sabedes vos eh, achegar a, a chegar vos os medios de comunicación? Eh, ti tiveches so ocasión en este xornal, Labo de Galicia, de facer eh, un traballo sistemático en eh, compañía de, un compañero do periódico, de Santi Garrido. Os medios de comunicación están ben pendentes do que, do que se fai eh, dende a ciencia e eh, se aproveita bueno, convintemente esa divulgación? Eu creo que sí, porque, bueno, hai xornalistas que teñen esa sensibilidade, Santi Garrido pois, pues, ten esa sensibilidade, por exemplo, foi un xornalista que, que sempre asumiu eso como un deber. Este propio medio, a Voz de Galicia, ten unhas páxinas que dedica bastante ben á sociedade, ademais cun redactor específico. Eu creo que pola, pola banda dos medios hai boa, boa, boa resonancia. O que pasa é que a banda dos científicos a mellor necesita abrirse un pouco máis e, sobre todo, hai un problema por audiovisual, ti que é a directora desta cadea, un problema de falta de recursos de imaxe. Cando un quere facer un programa de, de ciencia para a televisión, nota que ten que facer pois pues o corte de 30 segundos, de 40 segundos, e non atopa nada para ilustrar iso. Podería ser eh, un programa de ciencia e eh, conseguir audiencias importantes? O exemplo canónico é o de Carl Sagan, Cosmos. Efectivamente. Eh, a súa cuñada, fai pouco sí, sí. a Santiago, acompañando un Nobel que o invitei, e dicíame que, claro, que realmente, dicíame, pois pues, o seu cuñado tiña un magnetismo moi importante, é realmente unha producción moi importante, non había recursos de imaxe para a produtora dese gran programa mítico non? Sí. que tibera millóns sí, que personas. sigue sendo unha referencia sigue sendo unha referencia era unha producción moi potente sí. facendo incluso recreacións históricas como se fose unha película claro, eh, claro. rachou a pana ese claro. programa non? aquí podría haber un exemplo máis local que podría ser Punset por exemplo ese intento que está facendo de Punset o... é moi distinto bueno o programa de Punset por exemplo non é tan a barralhador, como a xente, se pensa, a cuota de audiencia do programa sí, de Fusete é do 2% sí, ou sí, sí, incluso menos sí, algún día, sí, ¿no? sí. Entón, non ten esa cuota de pantalla. O que pasa é que el sí que soubo ler a dinámica da audiencia, e soubo eh, chegar a un punto de extravagancia que supoño que acentúa, sí, sí. Sí, que ten que ver co seu aspecto físico, a, co seu acento, acento etc. entón, ele, sí. evidentemente, sou bolero perfectamente, sou unha persoa de gran experiencia, entón, ele sabe que conseguiu facer un friki <laughs> e a xente non sabe de que se fala nese programa, porque o programa non se ve, porque, bueno, o ben, o un porcento da posición de ferro. É duro, ademais, que entra en cousas en territorios claro. densos, digamos. Sí, sí ¿no? pero el mismo se vende como produto, faz unha estrela. Entón bueno, hai personaxes, estamos falando de Carl Sagan, que efectivamente pode ser o, o gran referente, pero hai xente que está facendo cousas e que Jorge vai nos explicar un pouco Incluso alguna diferencia que ele observa Entre dous tipos distintos de, de científicos eh, Que se nos explico eh, Chamase Walter Lewis el leva moitos anos vinculado ao Instituto Tecnológico de Massachusetts Un gran referente, mítico casi eh, Para moitos investigadores Imos ver, nada, un segundiños eh, De unha das intervencións eh, deste home So we have the pendulum And we let it swing back and forth It is a difficult demonstration First of all, it is painful, it really is. If you know only the name, you know nothing. So it's a classic by Feynman. What is important in life is that students experience important milestones in physics, even though later they may not remember the details anymore. I mean, who can remember 10,000 physics equations? I can't. Their life will never be the same. And then I say, all of you have now lost your virginity. That's the part they really like. das moitas películas, dos moitos vídeos que se poden ver de Walter Lewin en un internet crack, eh, un, crack. un crack, pero ti distingues facías unha distinción antes de empezar entre divulgación, eh, pedagogía e educación, digamos sí, ¿no? esto, Estas imaxes que estamos vendo de Walter Lewin eran na súa clase, da clase no MIT eh, a, a o gran avance deste home que diseñou un modo de ensinar ollo, de ensinar non de divulgar, distinto el ten claro que Na física ten que haber certos conceptos centrais que deben quedar, pois, labrados a, a lume na mente dos dos rapaces. E despois as cousas das contas son accesorias, non? Eles fan clases magistrais e eh, o sistema americano, e despois o alumno currasel na súa casa os detalles, fai os exercicios, mira os detalles, non? Entón, el ten claro ese concepto, consigue unha impronta moi potente nos os alumnado, nos alumnado, pero claro, é unha clase de física para alumnos universitarios. Seguramente él también es un divulgador excelente, ¿no? Claro, porque pero... al final lo que, que, que acontece es que estas clases, como decía, a las nuevas tecnologías, a ciencia finalmente, eh, permite que se puedan compartir eh, globalmente, que a gente acceda. Eh, incluso parte de esas clases se le transmitía en un programa de televisión en Estados Unidos, sí, sí. lo que a gente preguntaba, eh, que fue en algunos momentos, bueno, pues no un fenómeno de audiencia, porque ahí esas audiencias son multimillonarias, pero con cuatro millones de personas pendientes de lo sí, que podía decir este señor. O sea, que al final también hacía esa parte de divulgación. O mejor, algún que sí. estaba viendo esa, ese programa acababa haciendo física. como consecuencia da intervención deste home, non? Totalmente, bueno, a xente pode consultarlo en Youtube, por exemplo, sí, ou Walter Lowe en Google, xa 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 que xa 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 Entón, el conta, por exemplo, que o período do péndulo, nese caso, que é constante, eh, bueno, pero era unha clase, non? Sí. Entón, eu distingo as, as dúas cousas. Bueno, eh, Jorge Mira está facendo un traballo moi importante tamén, eh, non somente no, no que compete a divulgación da física, sino tamén na divulgación de Galicia entre eh, xente moi importante. Eh, como sabemos, eh, Jorge está moi ben sellado responsable dese de programa Conciencia. Para xente que non saiba que é Conciencia, que é? Conciencia é un programa que versa sobre invitacións a premios Nobel eh, para que veñan a Galicia, en torno a esas visitas de premios Nobel, nucleanse unha serie de actos. Eses actos teñen unha vertente pública, en algún caso, que son grandes conferencias, contactos pois, con investigadores, e despois ten outra parte que é o contacto con políticos, con responsables académicos, e tamén unha importante oculta que é importante de negocio. Né? Porque ese premio Nobel ven porque hai un padriño que é unha persoa afín a ese premio Nobel, que está interesado en ese premio Nobel, él e a súa órbita. Por tanto, establecense contactos fíos de traballo que, en moitos casos, cristalizan en cousas que son de moi boa aproveitamento, pero... Iso non se sabe a nivel público, non? Uh -huh. eh, como se convence a un premio Nobel de que veña a un sitio, para eles extravagantes, supoño aquí unha esquina eh, dunha península, eh, bueno, supoño que moitos deles non asocian España con Galicia para nada, España responde probablemente a outros eh, estereotipos fora deste de, de país que Galicia. Eh, como, que se lles di? Como, como convencedes a esta xente para que veña aquí? Convéncese con dous factores. O primeiro é a forza do padriño. É dicir, o padriño é ese investigador local de prestixio que ten algún tipo de contacto con el, ben porque colaborou con el no pasado, ben porque coñece alguén que colaborou con el no pasado, entón convénceno. Convénceno para que veña gratis. Que é outro detalle, porque un para un Nobel pode pagar claro, un caché claro, claro, de 50.000 claro. euros e venxe, pero aquí o tema é que eu non teño esas cartas e ten que vir de morro, non? A outra vía é o propio prestigio do programa. É dicir, cando leva xa unha serie claro. de varias o sea, un decenas... Uns arrastran os outros. Uns arrastran no? os outros, de feito, teño tido contactos de nobles a través de outros premios Nobel. Claro. Isto empezou porque o primeiro Nobel que invitei Eu fungo o padriño con meu grupo Porque era un premio Nobel que tiña tra traballo con nosco Tiña relación con o noso grupo Entón, dixen, mira, ven aquí eh, Vamos a facer isto bueno, Unha vez que estivo ese, xa, o seguinte xa foi máis fácil e así é eh, ten a parte interesante de que en Galicia hai xente que ten contacto con premios Nobel. Oita, oita. En Galicia hai científicos moi, moi, moi potentes. Hai unha elite na ciencia en Galicia que non desmerecen nada da elite que pode haber en calquera parte do mundo. Pero falo do mundo, non? O sea, nada que ver eh, con esa imaxe que temos de que somos terceiro munditas, munditas, non. O que pasa é que no resto do mundo, o millor as elites están un pouco máis poboadas que as nosas elites, pero a nosa elite témola é moi boa. Uh -huh. Bueno, entre esos noveles, eh, a lista xa é longa, cantos levades, cantos viñeros? Xa, entre que visitas de, de, de memoria. programa Fonseca, eh, sí. Premio Fonseca, eh, Premio Concepto, llamamos 29 visitas. 29 tra... visitas, bueno, probablemente o máis, mm, non sei que calificativo empregar, pero un dos máis emocionantes probablemente para ti foi a visita de Stephen Hawking no ano 2008. Como foi aquela visita? Pois pues a visita, bueno, primeiro foi un gran privilexio que ele viñera, porque ele reduciu moita a súa actividade pública na última década. De feito, aquel ano, só fora a cidade do Cabo, invitado por Nelson Mandela, só fora a Washington, invitado polo presidente de Estados Unidos, e só fora a Pekín, invitado polo máximo responsable de China, e depois, e depois tamén a... fora a Vaticano, invitado polo Papa. E depois, a Compostela, invitado por Jorge Miranda. Entón, xa foi un puntazo que aceptara vir. Nunca saberemos por que e deu o punto de vir, bueno, o contacto tamén tivo bastante que ver, un saludo para José Delistin e unha vez que veo xa sabía que xa a montar, estive unha semana completa eh, era un, digamos unha época así setembro, que en Santiago de Compostela tampouco había moita actividade, pero vamos, é que era un dar un paso e, e, e encherse de xente non? aí vin realmente a potencia que tende máis este home eh, a gran admiración que levanta non é para menos porque é un tipo tirado unha silla sin poder moverse é que pensa, non? É, que pode facer cousas sin escribir o que é físico e ten que facer contas, sabe a axuda que supón poder escribir nunha pizarra, poder escribir nun papel, eh, facer as cousas eh, sen poder apuntarlas no papel, éche moi jodido, eh? <laughs> bueno, ti fixeches unha crónica eh, na voz de Galicia precisamente na que narrabas un pouco a tuas, as túas sensacións eh, coincidido que a visita deste de, de home interesame moito o momento no que ti eh, por primeira vez ves a Stephen Hawking supoño que para ti científico bueno, pues era eh, un encontro especialmente emocionante como foi ese primeiro contacto con el? Bueno, ti velo vir, ves un paisa niño tirado nunha, nunha cadeira de rodas que non se pode mover, entón dís, que, que fago, doulle a man, non lle dou a man, eh, doulle dos bicos, eh, entón, claro, o asistente que viña, dime, dá a man, coño a man, claro, a man morta, non? Entón, unha pel, pues, branca que parece que vai rachar, está medio inflada, entón, pues, colles eh, pensas que vai ser unha estatua, e non, sorprendentemente, esa, esa cara, esa faciana, ten unha expresividade, vamos, brillante. A forza da mirada, non? A forza da mirada, Eh, eh, entonces quedaste, pues rompes, non? Porque pensabas que era unha persoa que non transmitía nada pola mirada, pues non. Uh -huh. Transmite moito coa cara, ten incluso un pouco de movimento así co ceño. Sí, sí, efectivamente, eh, sí. mostra alegría, ti eh decataste de que está poñendo cara de de querer quedar ben e de de estar contento, ¿non? Uh -huh. Eso xa foi o primeiro shock, non? Hostra. Este tipo transmite. E que, fixe que fixestes con él? Porque creo que incluso eh, probou Percebes, non? Sí, eh, bueno, esa viaxe a Fisterra, eh, como todas as que hai, tamén se deben moito ao labor de Santiago Garrido. Eh, Dixo-me Santi, temos que dalle Percebes. Pois <laughs> pues nada, vamos a Percebes. Bueno, houve, houve que aclimatar un restaurante Eh, bueno, para a, a, a as súas necesidades, claro, que tres, meses. porque este home que ven con, con un equipa un equipa importante de gente de, de médicos, etcétera, etcétera, supoño, ¿no? Asistentes están un turno de asistentes está sempre vixiado, então teñen un turno, pero para para Modernu que ter sempre un local habilitado para que tome as súas pastillas. Toma 70 pastillas o día. 70 pastillas o día. Esmagada sin kiwi e en plátano. Vale. Bueno. Entonces, que quitarlle os españoles e todo eso, necesita un sitio reservado. Então todo sitio que íbamos tinha que ter un reservado falamos co restaurante, o restaurante encantado, hombre, o suposto fixo todas as obras, claro. todas as obras que se fixeron foron todas gratis, mesmo o hotel no que se hospedou en Santiago derribou un tabique bueno, incrível. para que esa suite fose a, a hora, eh, a suite Hawking, entón, bueno, pois pues, ali fomos ao restaurante, e eh, ali os percebes, probando os percebes, eh, algún dos seus defeitos rapaz que lle fai, que lle controla o aparello este, tal, vamos, encantaron, quedaron mm. encantados dese de bicho, na súa vida a vida, pero, vamos... Ten unha singularidade de Stephen Hawking que tamén está de algún, de algún xeito contravindo, non sei se as leis naturais, pero é unha singularidade o que está pasando, eh, eh, bueno, ca progresión da súa enfermidade, non? É unha enfermidade moi grave, chamase esclerose lateral e ametrófica, que te deixa prácticamente paralizado. É unha enfermidade, é unha doenza que, en teoría, en tres anos, mátate. Pero que esto é moi a 50 anos resistindo, non se sabe moi ben por qué, Pero todos os casos que eu coñezo, pois todos morren aos tres anos. Eh con capacidade intelectual absoluta, que decir, eh todas as teses recentemente, incluso metías en derroteiros que tiñan que ver con Deus, ese tipo de cousas, eh eh está vixente o pensamento de Stephen Hawking. Si, sí, si, sí, si, sí, está vixente totalmente, o problema agora é sacalo para fora Te imagínate, que estamos nun medio de comunicación, te imagínate que se disesen que só podes emitir dúas palabras por minuto tens que filtrar moito o que vais dicir, porque nun minuto Estás que dicir dúas palabras. Increíble. Entón, isto é unha, unha un, un, un cuello de botella, non? Que, que te impide que a información saia. Entón, o problema é sacar de información para fora. Uh -huh. Bueno, a relación de, de Jorge Mira con Stephen Hawking eh, non rematou aquí nesta visita a Galicia, sino que creo que tive a ocasión de acudir ao seu eh, seguinte cumpleano, supoño, despois desta de, de visita. Donde foi e como foi aquilo? Bueno, pois, pues, eh, a sorpresa foi que quedou tan encantado que, que nos invitou aos dous que organizamos en Santiago, a mín, a máis o meu compañero, José Edelstein, o seu cumpleanos, pero era o 70 porque era non é mesmo 69, sí. o 70 é un acto moi importante sí. e invitou-nos cumpleanos no Trinity College da Universidade de Cambridge que é un sitio mítico por físicos non? Bueno, estamos falando de, de Newton sí. toda esta xente, e claro, veste ali pos, un tipo de barbas que é Richard Branson que é o de Virgin, ou veste pois, o que fai de, de, de James Bond de a Daniel Bond, Craig sí, sí. Eh, e miras pa aquí hai un premio Nobel ves aqueles cadros na parede de Newton e eh, que son os dos libros... Que si ti coñecías perfectamente, dos de, libros, de, los, de te los visto mil veces... E resulta que eran os cadros originais. Eran os ¿no? claro, originais. Sitio, nes, nese, nese cuarto de kilómetro cuadrado naceron... Hai a maior densidade de ideas da historia da humanidade. Non? Ah. É algo espectacular estar ali naqueles, naqueles paredes. Bueno, e el listivo Galiza representada. Bueno, decíamos que Jorge Mira eh, divulga, divulga eh, moi ben. No ano 2010, creo que foi publicado un libro eh, titulado A ciencia no punto de mira, facendo este xogo de palabras co, co teu apelido. Vou te poñer unha imaxen de, dunha muller. A ver se si me explicas eh, de que coñeces ti a esta actriz. Edi Lamar, chamase. Probablemente a xente coñeza a Edi Lamar por este tipo de películas estupendas eh, daqueles anos gloriosos de Hollywood, pero probablemente moita xente non saiba que mm, detrás desa de esa cara estupenda eh, ou dentro ou dentro da cabeza eh, había un cerebro moi estupendo tamén eh, que fixo cousas moi interesantes algunhas das cales creo que se siguen utilizando ainda. Si, ¿no? sí, deseñou un método de conmutación de frecuencias, ela fixo para despistar os torpedos, eh, as interferencias dos torpedos contra os nazis en barcos, Despois usou en aplicación satélite, en aplicacións de móvil, de telefonía móvil, eh, estas wifis que hai agora mesmo, aplícase o seu sistema, eh, foi idea dela. O que pasa é que é unha actriz que tivo unha historia, bueno, a primeira película eh, na que se representou un, un espido, orgasmo incluído, foi, foi, desta muller, eh, dixo que, bueno, que para parecer glamurosa non había máis que calar a boca e parecer estúpida. Non? Unha muller que eu admiro moitísimo, incluo no meu libro, por certo, o no meu libro, o título non é meu, é de Santi Garrido Ese título é <laughs> bestial O a seguinte premio que se che den Ven aquí tamén Santi, eh, Santi Garrido Que penso que o que temos que facer eh, Pero a historia desta muller eu queria contala Porque me parece apaixoante sí. ver esa pinta que ten De, de, de gran estrela que era claro, nos son sí. 40 en Hollywood eh, Tiña un cocazo absolutamente importante uh -huh. ¿no? Edi Lamar, unha das historias que, que conta eh, Jorge neste libro, pero tamén nese libro eh, falas, por exemplo, de temperaturas. Nese libro, en outros sitios, porque creo que ese artigo eh, deuche moitas satisfaccións, eh, foi recollido en medios de comunicación importantísimos como o New York Times, canto, eh, que temperatura hai no inferno e que temperatura hai no ceo? No inferno, 444 graus, e no ceo, 232 graus. Apareciba ten na revista Time. Efectivamente. Pero o chiste disto é que o cálculo este fixero o que fora o equivalente ao ministro de Ciencia e Tecnoloxía do goberno de Bush, do pai do que despois foi presidente. Sí. Entón, esta señora tamén tiña certa tendencia a coña, como teño eu, e fixero o artigo no ano 72 e trabucouse. Entón, eu, con compañero da facultade, fixemos o cálculo. Pero de onde sai ese cálculo, Jorge? Da Biblia. Da Biblia. Da Biblia. Porque no, no na Biblia dínxe que o CEO eh, ten unha lúa que brilla tanto como o sol e un sol que brilla sete veces máis. Para un de electromagnetismo, e é un dato da radiación electromagnética que hai no CEO, e suponendo que o planeta está en equilibrio termodinámico, que, que o CEO nin se quenta nin se enfría, como está a Terra, a Terra está sometida ao Sol todo, todos os días, e a Terra ten unha temperatura estable, está ingresando enerxía do Sol, pero a, a Terra bota enerxía para fora, por iso non estamos cada vez máis quentes, non? Uh -huh. Entón, así, botas as contas, cunha lei de física cuántica, e sacas a temperatura do, do CEO, que foi onde se equivocou este ministro de, de bus. entón, claro, montouse na Mari Morena, de feito, cando este señor morreu, era un catedrático da Universidade de Yale de Física Nuclear, imagínate, un, alto, un altísimo cargo da administración de, de Bush, pois o habituario na revista Science, que é pois, pues, como máximo órgano a, a da a Biblia, a Biblia habitualmente. Dous tercios do habituario dedicados a este, a este chiste, e un tercio do habituario dedicado a que dous físicos lle joderan a historia este señor, que me pareció indignante, eu encantado, pero pareció un pouco triste, que un señor tan relevante pois pues ves o seu obituario reducido a un tercio da súa vida política e eh, científica e dous tercios a esta A metedura de pata, porque estábamos falando da revista Science, que como efectivamente estabas dicindo, é eh, un dos referentes eh, de publicacións científicas en todo o mundo, pero que Jorge Mira apareceu eh, nun número conmemorativo eh, do décimo aniversario da sección en Next Wave, eh, que supoño que bueno, eh, resalta un pouco os novos talentos do mundo da ciencia, ¿sí? ¿Sí? nunca saberás como chegas aí, Pero bueno, eu viña de ganar un premio por un programa de televisión que facía na... que facía, eh, e, eh, bueno, pois pues, a, a redactora pro sur de Europa dese, desa publicación, pois pues, estar por ali, debeu se fixar en algo, eh, pois pues, está como na portada, como combinación de profesor universitario e divulgador. É un cantado, eh, Starlet por un día bueno, eh, A ver, Starlet en Next Wave, como decíamos, eh, da revista Science nin máis nin menos máis cousas das que falas nese estupendo libro absolutamente recomendable Por exemplo, algo que forma parte do que a xente cree pero que parece que é certo que o tamaño do pene en relación co tamaño dos dedos Si, sí, é tan moita lógica eh? Atención rapaces, se tenes a mano arriba de mesa, quitadea Pero que ti pensa que a vida naceu nos mares Ton, nos mares a, a fecundación eh, pues, faese por vía líquida en moitos casos, entón pois pues, o peixe tira aí o, o, o esperma e cae enriba dos ovos. Pero cando a vida accede á terra, necesita patas para moverse, necesita extremidades. Entón, ten que haber mutacións, ten que haber adaptacións para que o corpo xenere estes apéndices, que son os dedos e as patas. Uh -huh. Pero nese momento, o bicho tamén ten que ter pito. E a femia ten que ter cona, para falarlo claro. Porque ten que producirse unha cópula, porque agora ti non podes sementar o esperma no aire Eh, a ver se si entra, non? Tens que meterla. Sí. Entón, isto exixe que o corpo xenere un novo apéndice, que é o pene. Entón, queridos amigos, queridas amigas, os penes e os dedos gardan unha relación de parentesco moi cercano. Polo tanto, un podería inferir, en certo modo, en función da forma do... Aquí, por exemplo, podedes inferir como é máis ou menos o meu pene. Máis gordecho que longo, en certo modo, non? ¿eh? Pero, mirando a forma, podemos saber máis ou menos como é, non? Hai unha relación. Non sei se hai algún estudo que fixera análise do tamaño do dedo co tamaño do pene, pero creo que debe existir, e se non existe, eu animo a alguén a que o faga, porque eu aposto que queirades a que, a que vai ser así, E a parte seguro que vai ter moitísimo éxito nos vídeos de comunicación. Eu tamén pronostico que isto verá, vai acontecer fixo. Que enverá de man grande agora mesmo, Efecti dando a man a todo mundo. <laughs> o mundo. E os demán metendo así de baixo. Seguro que, que a xente que está na súa casa está mirando. Sí, sí. Os homens que están vendo este programa nestes momentos están eh, comprobando como son os seus dedos. Pero falas de, de máis cousas, por exemplo, de Poncio Pilatos, eh, dese de xesto eh, coñecido de lavarse as mans, que aparte acabou eh, converténdose, bueno, casi nun símbolo de, de non querer saber nada do que acabas de facer agravallante, porque se lavas as mans e tens algún tipo de remordemento de conciencia, o feito de lavar as mans alivia a túa presión psicolóxica, que me parece agravallante. E isto por que? Porque funciona así claro. o corpo. É decir, eh, un experimento con persoas as cales se lle facía, pois, imaginarse un sentimento de culpa, eh, e despois outras esas persoas dividían un dos grupos, entón tiñamos un grupo de persoas totalmente arrepentidas pola súa maldade, sí. a mitad de esas persoas facían lle lavar as mans e observábase que o sentimento de culpa de, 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 de tirria contra un mesmo, nas persoas que lavaban as mans, se reducía. Diminuía. Ocorre así. O noso corpo asocia a limpeza física a, a limpeza, limpeza de, da conciencia. O sea, que os das mans grandes, e máis pequenas tamén, <laughs> se tedes un problema, lavade as mans con sabón, e aí se vos alivia a cabeza. Eh, bueno, eh, por ir rematando, hai moitas preguntas, eh, un avance, pero quero dicir, non sei se o libro sigue, se pode conseguir ou está esgotado. Si leva catro edicións, leva edicións e se pode comprar. Bueno, pois seguir a última promoción que lle pago Gracias. que lle pago o libro. Eh, mm, sostés que eh, nos as mulleres preferimos os homes eh, eh, de rasgos afeminados, por qué? Porque, mira, en teoría, as mulleres... por, por selección natural, os bichos intentan buscar unha característica boa no seu macho. A muller é a que escolle. Porque se eu teño un hacer contigo. ¿Seguro? Se eu teño un hacer contigo, teño un rollo pornográfico contigo, etiquetas preñada, eu investín 10 minutos, bueno, o 15, en <laughs> en inseminarte. Pero ti se se a inseminación é exitosa, ti vas a perder un ano da tua vida entre un embarazo sí, e eh, lactancia. Entón, ti, como és consciente diso, elixes, non che vale con pues, calquera. Eu sí, porque eu teño un mandato natural de sementar en toda a canta rapaz da poda. Claro. Porque eu quero que o meu xenoma sí, se propague. Sí. Entón, en principio, a muller escolle, escolle en principio o, o millor macho para ela. En teoría, cando a nosa especie empezou a progresar, podía pensarse que a muller quería escoller un macho potente, porque había que darlle un bofetón ao do lado, cazar un cervo moi rápido, había que buscar auga, había que facer unha copa. Entón, en principio, parece que a muller debería escoller cada vez tipos máis fuertes, máis fuertes, máis fuertes, Pero iso de ser así implicaría que aquí ahora sería un tipo de 2,70 metros, cunha cara como a de Poli Díaz. E iso non ocorre. Entón, uns investigadores fixeron unha prova e viron que as mulleres non queren homes tan machos, non queren homes plenos de testosterona, que é unha hormona que nos dá característica sí, masculina, masculina, pero tamén nos dá un pouco de violencia. Sí. A muller, posiblemente, foi adivinando que un home con moita testosterona moi macho podía ser un peligro para ela e para os seus filhos. Para as crías, claro. Entón, aprendeu, dixo, ah, macho, sí, pero sen pasarse, entón quero un tipo un pouco máis feminino. E, de feito, os homens somos como somos porque as mulleres nos fostes elixindo así. A, a selección fixémola nos, non? A selección fan as mulleres. A muller é a que esculpe o home actual. Uh -huh. A muller é a que esculpe e a forma que temos os homens agora mesmo é porque vos, mulleres, oficestes... Claro, ese. pero ti faz unha pequena xustificación xenética na eh, infidelidade, unha reiteración das infidelidades por parte de algúns homens. Si, sí, bueno, hai homens que teñen unha variante xenética que, que os impulsa a ser infiéis, pero o homen, en realidad, é infiado por naturaleza porque o mandato que temos, todos queremos que a nosa familia, que a nosa estirpe se propague, ti tamén queres que a tua familia se propague e intentas que o teu fillo sea o millor, eu tamén, eu tamén busco unha muller que tamén sexa un bo terreno para sementar. Pero a unha estrategia boa para min é intentar sementar todas, porque eu perdo sementando, podo sementar aquí unha en 15 minutos, descanso, aquí outra en 15 minutos, entón, pois é unha estrategia válida, que agora teñamos oculta. Tamén é un porco porque a pareza humana, non sei se me estou enrollando, necesita que o, ter unha, unha unión estable para que o fillo poida ir arriba. Un bebé non pode termar por si sí só. Non é autónomo. Non é como un pitinho, unha jaliña sale do ovo e o pitiño xa se, se pon andar. Claro, entón, claro. a pareza humana, pois, pues, fidelízase polo sexo, non? O sexo é claro. es esa cosquilla que temos, o orgasmo, que é como se si fora un bonus que nos dá, pois, pues, claro. un gustiño e nos apetece volver coa claro, mesma persona, claro. non? Bueno, un tema moi interesante. Tema, un tema moi interesante. Bueno, cal é o misterio da ciencia que máis intriga a Jorge Mira? O misterio da ciencia, por excelencia, a creación. Saber como da nada se si fixo algo. Eh, eso para mí é un tema moi difícil de resolver, se si, si é resoluble porque implica que a ciencia vai ter que dar un salto cualitativo. Date cuenta que a ciencia, as ecuacións, pousanse sobre so materia, sobre espazo, pero sobre a nada, que vas a pousar? Non hai nada que se poida pousar sobre a nada. Ti pensas, e ao pensar, a nada se destrue. Entón, eu non entendo como a ciencia en algún momento vai a, a, a racionalizar o feito da creación en sí. Non? Ese é o, o gran misterio. Agora, indo a un misterio máis asequible, sería, por, por suposto, a enerxía oscura E a materia escura, non que son agora mesmo pois as grandes incógnitas creo da ciencia. E iso está por caer de dun xeito máis ou menos inmediato ou non? A bueno, explicación. Eu creo que non, porque no. a enerxía escura é algo que se debe a un dos compañeros desta cea de hóckey, sí, por sí, certo, que con el estaba comentando os cuadros, sí. que foi o que descubriu que a expansión do universo universo cada vez máis máis acelerada. Uh -huh. decir, o universo repele, se tense tirria, bótase para fora, porque hai algo que está manando del del mesmo que é esa enerxía escura, do que non se sabe o que é. Uh -huh. E isto é algo que que se, que, se, que se viu fai cinco ou seis anos. É dicir, un neno da ESO ou un neno de primaria xa está obsoleto. Porque este neno, un neno que teña agora mesmo dez anos, xa non sabe da enerxía oscura. É dicir, a, a ciencia vai tan rápido, e te cuenta que a enerxía oscura é tres cuartas partes do universo. Entón, é unha cosa que apareceu de golpe na última década, Increíble. que nos libros de texto non aparece é tres cuartas partes do universo. Casi nada. A, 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 Casi a, nada. Se, a entón estamos ainda a pero algún día saberás. Bueno, falabas, Jorge, esas, estamos rematando, pero falabas desa de, de, de gran incógnita do, do orixe do universo. e unha cousa que pode sorprender que esa coexistencia en moitos científicos eh, de creencias religiosas uh -huh. eh, que explican eh, dun xeito determinado cal é o orixe desto. De é compatible para ti as dúas cousas? Absolutamente, porque non ten nada que ver unha cousa coa outra. De feito, que te acabo de dicir, o proceso da creación é un mellor exemplo eh, un físico, eu coñezo moitos físicos que son católicos, ve que hai patina a cousa, porque ti para crear para un físico da nada non se pode crear nada máis que nada. Entón os físicos reventan a cabeza o da creación, porque da nada nós non podemos sacar nada máis que nada. Entón o efecto de que da nada aparece algo, parece non super difícil. E eh, por aí vemos isto que Einstein decía que hai un sentimento de maravilla de ver como pudo parecer iso e tamén vemos unha estética natural que diz, tijo, que ben fitiño está isto, non? Bueno, ollo que isto non é falar de diseño inteligente, Pero eh? porque dicir que a moitos físicos xa atención e ver ese fracaso que ademais é ben que é inasumible, non? Ver que, eso, que eso é moi, moi difícil de explicar. Entón hai moito físico, por exemplo, que é, eh, pois, crente. Bueno, crente ou por menos que vai a misa. Sí, que, sí, efectivamente, hai moitos. Eh, Más que disciplinas, eh? por exemplo, químicos, hai ateos, o sea, os que teñen esa esa Os físicos tedes esa tendencia. Temos máis tendencia religiosa, está estudado, non? Sí. Hai por profesións, pues, pois químicos, biólogos, sí. xeólogos, hai máis porcentaxe de ateos que en físicos. Que en físicos. Por se, por certo, estás en mensa. Sí. E é divertido isto de o superintelixente hai que... facedes en Mensa? mensa Para asociación... que a xente, efectivamente... Sí, é unha asociación que aglutina a persoas que acadan unha puntuación moi alta en cocientes intelectu... en, en, conscientes... sí. en test de inteligencia. Non no, é un pouco nazi isto? Algo pode ser. A ver, non vou negalo negarlo. Bueno, eh, eh, sí. pode ser algo, pero, ademais, quero dicir que non compre mitificar isto. É unha prova, un test de inteligencia, unha prova que che fan estatísticamente ven as persoas que sacan mellor nota, Non. Mm. Eu dubido que ese test sirva para identificar a inteligencia. Se eu dubido moito que o coeficiente de intele intelectual sexa unha medida da inteligencia. Que tenhas un coeficiente de intelectual de 157 para min non indica que unha persoa sea... Pero, porque aparte, xa está demostrado que hai varios tipos de intelixencia. non? A parte disso, ah. non. Pero ainda que podamos medir? A min parece casi imposible que todas as dimensións do que é a intelixencia humana se poidan reflectir nun número. Ben parece imposible, pero non, en mesa. caso, si. Sí que... reto a gusta gustando sí. facer dáseme ben iso dos test, teño que sí. recoñecelo, gustame facer xerogíficos, gustame facer esas probas que hai. Eh, fiz unha proba, pasina bastante ben. Eh, aí estamos rompendo nosa cabeza con ese pasatempo que é un pasatempo como outro caquera, claro, outro cultiva bonsais. <laughs> bueno, rematamos xa, pero non falamos o máis importante dunha das capacidades que ten Jorge Mira, que mira que estamos falando de cousas importantes, pero realmente o dos bailes de salón o que me ten máis seducida do teu currículo. A punto de miña nai. <laughs> Porque devía tener de, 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 de medo de Que si yo te quedé ahí Para vestir santos Entón apuntou Me safallanos e Un día chamou moi despacho E dixo Empezas o viernes E bailas con Ana de Lito E entón E aí fun eu eh, Fase pero creo que que ven, que, que, ah, que, que no Fue malo Entrenamos moi ben E gañei o campeonato galego No ano 96 Pero sigues facendo bailes de salón? Xa me retirai, fai moitísimos anos, pero a primeira tí que empezou por, por mandar materno. Bueno, pois pues eso está ben, atender as nais obedecer as nais. Claro. Jorge, mira, un auténtico placer, como a sempre. A ver, para cando un gran programa de televisión que, convir, que se convirta en, claro. en máxima audiencia explicando estas cousas tan interesantes. Ahora boa polo vosso traballo, polo teu traballo en particular, e eh, por esa capacidade non solamente de transmitir cousas, sino tamén de dar a coñecer Galicia a xente tan importante como a esta. Gracias, Parabéns tamén polo teu traballo, e eh, perdón por comer yo o espazo que creo que yo comín algo aos no, que veñen despois. No, Non te preocupes que temos, temos tempo de abondo para falar das cousas bueno. que, por certo, non son moi boas noticias. Graciñas. É eh, moita sorte. Bueno, pequena pausa de publicidade, efectivamente, e eh, a volta imos falar, bueno, xa saben, de corrupción, de líos do PP, etc. etc. Seguida volvemos.